dereitos sociais de Colla. Funciona nos baixos da parroquia do Cristo da Vitoria desde o ano 2007. E aí está Diego, que é o traballador social, aparte de facer outras cosas na mesma parroquia. E tamén está Esther, que no punto de información é que leva un poquinho a parte judicial, porque isto todo ten esta parte judicial. Desde o ODS o que se pretende sempre é axudar as persoas a defender o dereito a vivir con dignidade, a defender os dereitos a vivir con un poquinho de dignidade. Esa é a trayectoria que levamos desde o ano 2007, velando un poquinho por eso, que a xente que se mete ou que ten a mala sorte de acabar no mundo dos servicios sociais, que coñeza un poquinho que son os seus dereitos. A partir de aí, pois, houve moitas accións de calle, desde o ODS, moitas accións de rúa, levamos recorrido varios territorios de aquí de Galiza, presentando, por exemplo, que a guía que está sacando no ano 2015, a guía das axudas sociais. Tamén traballamos formamos parte tamén de Valade. Entonces, é un poquinho ese o traballo que estamos facendo desde a ODS, desde o punto de información. Aquí está Diego, os lunes, de 5 a 7, Esther. A Asamblea Aberta de Colla, isto xúrdenos porque levábamos un tempo peleándonos polo dereito de que a xente no barrio, en Vigo, pero sobre todo no barrio, non tiña para comer, para pagar o alquiler, había desafiuzamentos, a xente cortaba a luz, a auga. Entonces, como desde o Concello sempre nos decían que non había cartos, o de que nos colocaran aí os barcos foi como unha anécdota, é dicir, podía ser un barco como que coñen estas sillas todas, as poñen en pagamento e dicen, las pomos aí e gastamos os cartos que nos van a gana, e a xente seguía a pasar eso, non temos para comer. Entonces, eso foi a gota que colmou, certo? Isto que xa é reírnos na nosa cara, por moito que decimos que a xente aquí pasamos mal, decídese nunha asamblea, despois de darlle moitas voltas e de falar con varias persoas de outros colectivos e de outras partes de Vigo, decídese, pois, parar as obras. Isto ocorre nunha tarde, un martes ou un mércoles, ou non sei se foi un lunes ou un martes, que foi a principios da semana, e en esa asamblea se decide que, cando nace a Asamblea de Colla, se decide que o día siguiente se van a ir a parar as obras. Por lo menos o que queríamos era que nos escuitaran e visibilizar de que algo que era moi real ali no barrio de Colla e nos outros barrios de Vigo, de que non podía ser, de que nos tiraran os cartos así desa maneira, non nos dixeron, pois non hai cartos, espera 2 meses para cobrar unha axuda para comer, tens que comer todos os días, non comer dentro de 2 nin 3 meses, e a luz que xa cortan, se che dicen o día tal xa cortamos, non teñemos esperas. Entón, esa ha sido unha maneira pequena, comprimida, xa que somos un poquinhas, que vemos o vídeo. Vemos o vídeo e despois podemos falar. Sí, eu son de Vigo. Coñeces? Sí, coñece o caso, por iso, ainda vivamos en Pontevedra, por iso, antes vivíamos en Colle, cando foi o barco, vivimos desde ali e tal, pero, por exemplo, o que dicías do tema das axudas e tal, é que eu vexo, por exemplo, na miña casa, a protección social do barco e todo, é como xunto co faro de Vigo e co discurso que ten o alcalde faiche ver como se eso fora un favor para a ciudadanía. Entón, o panorama de casa era desolador, porque como teñen sobrinhos pequenos, claro, era como a eles como lle encantaba un barco ali na rotonda, era ao final un discurso totalmente sin esa cuestión política do que se está. Entón, non se enteraron das movilizacións nin nada, parece que todo quedou aí no bollo del Colle e a mí me daba moitísima... Pois, ben, como que son 8 minutos, falamos. Bueno, xa ven a película, estamos en Sí, é un cachiño cortino, refleja bastante o que en parte o que se vive aí. Aparte que se sabe que, por exemplo, no Concello sempre dicen que unha das cousas que nos tratamos sempre de facer é visibilizar, que a cuestión é esa, poder visibilizar de isto que nos pasa a moitas persoas en Vigo, aquí en Pontevedra, en outros sitios, de lo que non queren é visibilizar a realidade. O que pasa que a arma que ten aí Caballero co faro de Vigo, que iso é demoledor. E local, bueno, a ilusión esa que ten aí que...
vale que ti tes a información do paro, que te petardean e tal, pero ti tamén tens que ver que as cousas non van ben. Tens que preguntarle a xente que verdadeiramente se está implicando nas cuestións sociais. O que pasa é que a xente pensa que é moi egoísta, como non dice país, bueno, pues, porque eu, por exemplo, na casa, cando discutíamos co tema do barco, calaba o discurso de Caballero e dicía, bueno, pero es que se non o barco que é unha insignia vais estropear, ali está ben e tal. E claro, como os nenos facían de moita gracia, pero o barco, cada vez que subíamos a costa para a colla, era como, sí, pero ti sabes canto custa? Ti sabes canta xente está esperando por axudas sociais? E claro, iso como non teñen esa información para contrarrestar, quedanse co superficial de, bueno, poñen un barco aquí, arreglan esta rúa, ou poñen, non sei, dixeron tamén hai a creación como unhas escadas mecánicas na Gran Vía e Na Gran Vía non son escaleiras, na Gran Vía é unha cinta. non, a cinta iso. Unha cinta. E quero dicir? Era portugués. Sí, para subir. E o do barco é un ben histórico, que a Unión Europea deixou que o rescataran. Se supoña que tendría que estar en un sitio que iba a ser para restaurar e para ben cultural. Aí onde está, como ben cultural, nada, sigue se escarallando e velo desde fora, porque tú non podes levar un neno de un colexio e leválos adentro, enseñarle como era por dentro o barco, que facían e que non facían. Todo o que fai este homem. E tendo o Museo do Mar, como temos en Vigo. Claro, pero es que cando Fernández esa información dicían que claro, que aí non entraron, por exemplo, que non é mentira. Como non vai entrar ali se hai espazo suficiente? O que pasa é que, claro, a xente queda con iso. Máis era ben sentido, porque dicíamos técnicos encargados de conservar barcos que é máis costoso manter o barco en terra o aire libre que fondear. E o barco hai que estar na auga. Pode sacalo para limpiar de verdelho de vez en cando, de los baixos, tal, pero tens que devolverlo ao mar. Pero as pinturas, os barnices que necesita ese barco para estar aí nunha zona aberta, porque hai aí unha zona de 5 rúas que entran corrientes de aire, ventiscas, chuvias, costa máis que se estuvera no Museo do Mar. Nunha cidade mariñeira que tes un porto a 1000 metros, para que necesitas montar ese pedazo de tocho que máis tapa luz cercamente en bloque, claro, feísimo. Agora calquera circulo por ali que non tuvo botón. E algún hacerlo un coche acabará en destino. Si está esa, antes de que terminara o ano, se levaron as letras subindo da Costa de Polla hacia el campo, un foi de frente e se comeu as letras da xente do mar. Claro, é un barco que é patrimonio histórico, que, claro, é o alfajeme, que hai que valorarlo como tal, pero, claro, o debate se centrou si a xente non quería o barco, si non é unha vila mariñeira, non? Para desviar a atención, pero, claro, o tema é que eso costou 700.000 euros, non? Contando ademais co despliegue policial desa noite, que viñeron policías de León, do Centro de Operacións Especiais de León, policía secreta, toda a plantilla local tuvo que facer horas extras de noite, todo ese coste extra que levou ese traslado, con toda a violencia que tuvo detrás, e un coche patrulla que estaba 24 horas na rotonda, ¿no? Dormindo os policías no coche, grabando para que non houberan disturbios durante varias semanas, ¿no? Todo eso son cartos públicos, ¿no? Historial público do Concello de Vigo, de un barrio obreiro. Disturbios non nos había realmente, de que nos creaban eran eles. Claro. Porque realmente a xente desde a Asamblea de Aberta de Polla en ningún momento se fixo disturbio. Si un par de veces que para entrar na rotonda sempre foi de maneira pacífica, que en ningún momento se ve que ninguna xente da Asamblea se enfrenta a eles violentamente, e que en viña e causaban a violencia eran eles, e que en viñan en plan agresivo e provocando eran eles. E viñan sempre no momento en que había menos xente en ese momento de que o ibas a levar os nenos a actividades, ibas a buscarlos do colexio, viñan en momentos que sabías que a xente estaba, decir, pois, de haber 20 ou 30 personas que eran as que normalmente andaban facendo as que nos turnábamos aí en plan, bueno, pois, ibas cubrindo de estar ali sempre, porque tampouco era necesario estar todos os días 100 personas, porque era unha maneira de desgastarnos moi malas. Entonces eles viñan no momento en que sabían que nos podían facer máis daño, que era todo o momento de coller o teléfono, vindo correndo, porque de repente te veías con
cosas de que había 40 multas, que si había no sei qué. Empezaron, a primeira maneira foi esa, de decir que os que estaban ali, que estaban pagados por sindicatos, por partidos políticos, que no, sí, a día de hoxe seguimos todos sin cobrar nada, non sabemos que nada que nos iba a pagar, que éramos moi violentos. Eu non sei, Manolo non estaba, pero tú si te acordas, Rubén, o día que os músicos lle deu un ataque ao corazón ali no... Nese momento, cando o Abel Caballero empeza a decir que son do sindicato CIGA, por decir o nome, que son do Partido Comunista, que son do Partido de Beiras, textualmente, palabras textuais que se poden ver na prensa de Abel Caballero. Nese momento, que aquí sai no vídeo, cando sai Diego falando de que os servizos sociais estaban saturados, nesa mesma rolda de prensa que se deu na rotonda, nos fixemos co proxecto real do barco. Cal era o proxecto real? De feito, no Concello se fixeron plenos. En 2 plenos aprobáronse que se iba para a finca de Sensat. A finca de Sensat está ao lado do Museo do Mar de Galiza, que había unha casa, unha mansión, que era parte unha concesión de X anos. De feito, no tema antes de que se instalara o barco, derrubaron a casa para ampliar o museo. Que ali, os planos que collemos do Concello, aparecía o Bernardo de Alfageme e outro barco máis, que ese barco estaba no muro de Castelao, que hai entrando no museo, e desapareceu ese barco, que era o primeiro feito nos asteleros Barreiras, feito a madeira. Non se sabe a onde foi. Despois, Caballero arremete outra vez dicindo que nos mentíamos, que non había un tal acordo plenario. Non había un, había 2. E volve a insistir que somos uns violentos. Eso empezou a calar na sociedade. E cada vez que iso iba aumentando, a afluencia da xente respondendo na rotonda era maior. Maior xente se achegaba, maior xente se estaba concienciando da verdade. Pero chegou un punto no que cando empeza a sair na prensa os temas das multas de tráfico por pitar o claso, a xente xa empezou a molar, ou seja, a molestar de que isto este a pasar e pouco a pouco iban liscando, pero cando veían algo que lles chamaba a atención voltaban outra vez a rotonda. Era unha loita entre David e Goliat, realmente. Sabemos que gañamos, realmente, non perdemos nada, gañamos porque de feito Caballero se viu obrigado a aumentar o persoal nas oficinas de dereitos sociais, ou seja, no Concello de Vigo, na oficina das axudas sociais, e ainda hoxe non cubriu a parte legal que di que hai que ter tantos traballadores para tanta población. Que pasa? Que a Caballero lle molesta a xente que pide axudas e vai dicindo, ai si, somos a cidade que máis axudas sociais dá, Lentea Cochena. E o Concello de Manzaneda, por renta per cápita, o Concello de Manzaneda recibe máis axudas sociais por habitante o Concello de Vigo. Está por enriba o Concello da Coruña. Isto con datos oficiais do Ministerio de Facenda. E non solamente iso, que ten a oficina antidesahucios no Concello. Que pasa cando hai un desahucio en Vigo? Que a única alternativa que dá a Caballero é que testes que largarte de Vigo porque non temos vivenda alternativa para darche. E onde o leva a persoa afectada? Desfacendo a súa vida. A concellos de nada menos que de Tui, de Salceda, de Porriño, de Mos, paisa para concellos de fora de Vigo. Que está facendo con iso? Unha cidade elitista. Só tes que ver o casco vello agora mesmo e aquelo é unha cidade de ricos afastada dos pobres, como pode ser o Colla, Teis e
calvario. Por exemplo, esa remodelación que fixeron tamén no casco vello alto que lle chaman, a hostia, Triunfou grazas á Xunta de Galicia, que foi a Xunta de Galicia e é esa propia que el foi o que fixo a remodelación do casco vello. Non, foi a Xunta de Galicia. Claro, Xunto a... O que quises falar ti de que a xente está de acordo. sí, que está contenta con ese tipo de modificacións que se fai, pero iso todo fachada para que quede, como lle chaman agora, ese ambiente moderno desa xente que... O que chama Vigo é algo que a xente fala por a cidade, Vigo está fermoso. Pero é o eslogan que ten nas marquesinas. Claro. E ao final ese mensaxe... Cidade envoltorio. Non pensa nas persoas, pensa en adornar, adornar e adornar. Porque eu, cando me contaron a plataforma que subía a Gran Vía, por moito que non sei, ten que calar na xente, dicir, vale, isto é un despropósito, non nos fai falta. Isto hai que parar. Quero dicir, por moito que non o vais a utilizar ou así, ou que vexes que é unha ida de olla do alcalde, vanse invertir cartos que non van destinados a outras cousas. Movilización social, iso hai que paralo, non podes deixar facer. Pero creo que en Vigo están tan cegos e alienados co alcalde que deixan facer. Vanse facer, bueno, un ascensor non sei que, bueno. Aquí o compañero decía que era para o Corte Inglés. Realmente ten razón, porque o Corte Inglés é o centro comercial de Vigo que máis clientes está a perder na actualidade. E unha forma de darlle vida é poñerlle o aparetiño de moda, que son a rampa esa eléctrica que quere por... que, por certo, non se poderá facer donde el quere, que dende os redeiros ata a Praza de España, por unha simple cuestión. A estatua dos redeiros foi construída para ese lugar, non pode levarla para outro lugar. Entón, o proxecto vai quedar congelado, como tamén está prometendo o proxecto da Cidade da Xustiza, que no 2017, este ano, empezará. Eso é imposible tamén. Como centro de fotografía que fixeron. Eso está abandonado. Ou seja, entras ali e é igual de fermoso como este espazo, pero cheo de tela de redes. O sea, fechou aquí o Pacheco para despois dicir que iba a vir ao centro de fotografía e as placas de Pacheco poderían salir sen ninguén traballando neles. O centro de fotografía, que era unha promesa para toda a xente que podíamos ter unha inquedancia audiovisual de ter un centro, non. Eu creo que o problema de fondo é que tanto se fala estes días e un debate moi aberto do populismo. E Caballero, que é un alcalde do PSOE, que a veces se lle olvido, está practicando un populismo rancio e aberto, non? Sin ningún tipo de complexos. E que a veces se mete con tinte totalitarista, non? É fascista. Que xente vexa na rotonda e que toque o claxon de señal de apoio, que a policía teña orden de multar para tocar o claxon, eso roza o totalitarismo e o fascismo. No seguiron as casas. Non, se son 7. Sí, Se son 2. E como alcalde tes que dar resposta a ese tipo de demanda. Pero ele usa esa actitude que lle dá moito rédito electoral, sobre todo nas municipais, de que eu son o único que defende Vigo, os demais están contra Vigo. Feijóo Usaba a policía para... Feijóo ataca Vigo, Ese eslogan que as dixo mareas atacan Vigo, o empregou contra min, os o comunistas alcalde, atacan Vigo, no seu programa de televisión. e eu son Vigo, non? E todos os que non me apoian están en contra de Vigo. Vigo é unha cidade fermosa, esta publicidade, e os que non queren este modelo non queren unha cidade fermosa, limpa, e chegar a dicir que en Vigo non hai desafiuzamentos. En toda España hai, por a reflexión do PSOE, porque todos somos humanos e se queda sin traballo e sin ingresos perde a casa. É dicir, que en Vigo, a maior cidade de Galicia, non hai desafiuzamentos, e insultar directamente a xente. Hai 3 ao día. Dicir, que pasa que tedes un ADN especial. Pero que poden decir de que non había desplazamentos era por un simple motivo. En Rosalía de Castro había unhas vivendas. 6 pisos. Había unhas vivendas. Que esas vivendas non lle interesaba darle a esa xente que se estuviera quedando na rúa. Porque no momento en que decidiron vender esos pisos, había varias familias que estaban coa orden de desarrollo das súas casas. E, sin embargo, esos pisos se puxeron a venda. Para pagar a Cidade da Xustiza.
pisos municipais, que se supoña que esos pisos estaban destinados para violencia de género, desahuciamentos e demais. Esos pisos se venderon e aún están en venta porque non nos venderon todos, e a xente decían que non hai pisos, cando realmente en Vigo hai máis pisos que están validos. Sí, pero eso é unha cousa que venda os medios e que especule cos medios sociais para axudar a xente, mulleres maltratadas ou xente que se queda sin casa, pero negar que a xente se quede sin casa, eso xa é un paso moi grande. Bueno, decir que colle o teléfono, chama, que se paran, eso é mentira, porque nese momento foron varias personas, varias familias as que se foron á calle. E o momento en que tú lle podes estar aí, o que fai é cortar a cabeza. Ten que te facer cagar, sí ou sí. Famosos na prensa, Ricardo, Isabel, Merchi. A única que se quedou en Vigo foi Isa. Ricardo e Merchi se foi para Cangas e Ricardo nada máis menos que para Guarda. Pero tú falas dos últimos, Sí, en claro. esa temporada. Pero non estou falando dos famosos. No, tamén estaba Ana Lía, que era unha chica que vivía ali cerca de Colpizarro. Esa chica tuvo moitísimos problemas, aparte que si hai xente que consigue, non o ayuntamiento neste caso, que está sendo a xunta, e por medio da PAC, que non é o alcalde, que están conseguindo de que ubiquen algunha xente en algún lado, están se encontrando co problema de que non teñen agua, non teñen luz. Claro, entonces, claro, de repente metente nun piso, con que pagas o contador da agua? Con que pagas o contador da luz? E o alcalde non lle está dando solución. Ten que ser, ademais, xente que se mova porque él se está lavando as manos. Pero os pisos que ten, por exemplo, en Cangas, en Saceda e así, son propiedade do Concello? No, eso da xunta. Son viviendas de protección oficial da O xunta. Concello non fai absolutamente Non, se lavas mal. Son os pisos do Concello, que entra para pagar as obras da Cidade da Xustiza. A Cidade de Xustiza e nestes momentos hai O que pasa que Hai cuadra 6 nunha pisos zona un pouco a venda. de alto standing, por decirlo de unha maneira, que en Rosalía de Castro son pisos que, como valor económico, se supoña que teña bastante, entonces o que non interesaba era cederlos a familias que necesitaban durante X tempo, 1, 2 ou 3 anos, o tempo que te faga falta para salir dese núcleo, porque entrar na exclusión social é moi fácil, o jodido de chegar a salir, porque non hai que usarlas nun ano, porque moitas veces dicen, ostras, que xa pasou o desahuciamento e ala, xa está. Non, tens que volver a encontrar o traballo, quedanche de heredas, e é moi fácil, un cheque que che dentro do Concello, 1 ou 2 cheques para cubrir certas necesidades, non che soluciona 1, ni 2, ni 3 anos, tú sigues tendo deudas con bancos, coas administradoras, sigues tendo moitas deudas que esas tens que pagalas, e o alcalde de que aquí non le pasa famo é mentira. Non das para axudas de emerxencia, pero, sin embargo, cada ano das máis dinheiro para o banco de alimentos. Eso xa tamén é un dato moi grave, decir, se necesitas máis alimentos co banco de alimentos, iso porque máis xente está requerindo ese servicio, porque non che queda outra. Non che queda outra que decir, por lo menos un garbanzos para cocer aunque sea con unhas patatas, tens que telos. Que é moi fácil limpiar a imaxe dicindo, non, vou unha bolsa de alimentos. O que pasa é que tiñan que pôr a esa xente toda, tiñan que pôr a comer algo que xe dan unha bolsa de alimentos. Aí está. Claro, é que eso é, por exemplo, a mesma táctica que utiliza Mancio Ortega cando veo aquela de non sei canto, exactamente, Veces de millones. para a sanidade galega. E antes era como, Dios, que bo, non sei que, tal. E como... Eu penso, vamos, o que non queremos ver. Porque... O que sí que está ben compartir, non? É que este fin de semana vamos facer un peche lá na Pablo. Sí, xa lo digo. Hasta o martes, a mañá, que saímos dende ali hasta o Xuzgado ás 9:30. E logo, bueno, pues toda a capacidade que teñades de difundir, non? O sea, Sí, eu polas redes sociais, a verdade é que sempre estuve petardeando con as entrevistas de praza, de diagonal. claro. O que pasa é que esta cidade, Pontevedra, Podes conectar tamén na página de Baladre, aí hai varios materiais que podes tamén, si traballas ese tipo de cousas. E o tema do xuízo, como está? Bueno, pois é a mesma Sueza que xulgou a Surso, nunha tipa que parezca así que
destaque ideolóxicamente, que teña unha posición así de asociacións, todas en xeral son moi conservadoras, ou en tal caso a de Jueces para a Democracia, e que, bueno, vai depender de todo o ruido que estamos facendo ao redor, que lle dé algo así como de, bueno, teño que poñer as pilas aquí, non? O sea, que tome de outro xeito, porque, bueno, un dato bo sorprendente é que a Fiscalía por dúas veces, non? Que podía valorar, iso que non hai razóns para levar adiante procesos. Eso é unha normalidade, é rarísimo, eso é rarísimo, rarísimo. O que sai no vídeo, non? Sí, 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 eso é rarísimo. Eso non é nada habitual, eso. Sí, sí, sí. En realidad, se temos que ser unha soia. O que pasa é que é anormal que se o primeiro, que é o que valora, din que non, hai unha fiscalía que primeiro valora, e logo, eso hai como unha rotación de casos, e chega al segundo, que normalmente rubrica o que fixo primeiro. Digo, para... Pero bueno, podería, podería, o sea, se fora así como moi fachosa, tal, breve. Pero pode pasar, o sea, a prisión... Pode haber condenas, pero é difícil que máis de 2 anos condenen. É difícil, cando a Fiscalía está dicindo que non me causa, non? Ahora, sí pode caer algo de multa, e pode caer, o sea, é unha posibilidade. O máis lógico neste caso é que fora a solución. Iso foi o suelto... Non, pone a 1 ano e 1000 e pico euros. 1.135 euros de... Sí, sí. Claro, é a mesma. Pero, claro, ela ten que ver que isto non é o mesmo caso, de ter moita relevancia. Bueno, estáse movendo moitísimo por todo tipo de medios, digamos, juzgados, tamén están chegando cousas de sitios diferentes, ¿no? Bueno, imos ver, ¿no? E a resposta nas charlas que tiveches... Pois esta é a que menos xente, con moito. Pero bueno, no, isto ben. Por a cidade que... Xente, bueno, supoño que tamén... O igual por se chegáramos a difusión... Sí. Eu se chego a saber que poño cartazes por aí, se Claro. antes a Ángel, porque polas rúas igual a xente... Claro, sí, sí. Por exemplo, casi todas quedaron en facer accións, algunhas como en Ferrol 2, o domingo distribuindo follas e o lunes unha concentración. E logo xente que vai vir tamén a partir das charlas e tal, a estar no peche ou ir ao día do suizo, pedir ao día do traballo que hai para as catinas. Claro, sí, sí. E logo tamén, bueno, ven xente do Estado, de diferentes lugares, ¿no? Este domingo, ¿verdad? Es que comenzar o peche, bueno, non son de cá tampouco. Bueno, primeiro, se falas galego, mellor que os galegos. Bueno, ten unha relevancia potente, ¿no? Nos mundillos estos de que se páxinas de diagonal, temas de rebelión. En México tamén Cibechi sacou o artículo na opinión. Bueno, aí está o tema. A diario en cantidad de redes y todo esto. E tamén serve para o debate. Sí, claro. Mandei yo aos meus irmáns e, claro, eles, o primeiro que che din é, bueno, triste realidade. Entón xa podes abrir o debate. Claro, Xa, porque non a resposta, como é, claro, comezas a analizar moitas cousas. En que non te implicaras máis en momento, porque estás así un pouco crucero, a partir de ahora podes resolver de outra maneira. E mira como é a xustiza, quero dicir. Esa é a idea, con este tema das palestras e iso, ¿no? E coller, facer o efecto boomerang, ¿no? E ahora sacar e decir, bueno, no, estamos contentos, nese sentido estamos ben contentos. Porque aparte de civilizar eso... Aquí, a tirar a poder, porque todas por esta saída e... Los días tuve moi liada e de poder facelo máis, pero tuve moi pouco tempo. Pero ese mismo Diego falaba ya que a partir de ahora non deixas a de historias que van nos chamar, ¿no? É certo, claro, en Ferrol, porque
casualidade, teño máis disponibilidade en Madrid, estuve aquí foi un mes. E tamén había estado en Ferrol, e agora se están dando vueltas para poñer en marcha un punto de información e denuncia de dereitos sociais, non? E bueno, pues, está ben, non? Sí, en Ourense, na facultade tamén que coincidiu que estuve antes e agora, del Traballo Social de Educación, van a dar voltas ao tema, queren facer unha formación extensa, bueno, ese é o camiño. O debate que xa hai na Galiza co tema de renda básica das iguais é gracias a xente de Coia e moitas confluencias e casualidades e circunstancias que da vida, que nos sacamos o estudo, pero non é unha cuestión solo de consolarnos, é que é certo, o sea, xa aquí tense que posicionar todo o mundo no tema xa de rendas, non? Sí. E hai moitísima xente na Galiza porque o ves pola sorte esta de Bilbaria estes anos, pelos 5 anos, cantidad de formación, de historias de renda básica iguais, colectivos diferentes, con Podemos, con que sei, con ANOVA, con CT da CIGA, CGT, CDT, sí, claro, sí, de IMAR tamén de podías llevarse, e notas, que poquinho a pouco, as notas de la Xunta, cando... colectivos feministas tamén. En la Xunta, que están aí de... Que o que dice Manolo, parece que son poquinhas cousas, pero sí fan efecto, porque, por exemplo, na Xunta se algo se está revisando na risga e están dando un poquinho de voltas e demais, e tamén a base de esas pequeninas cousas de posibilidad. Porque hai un fondo político, o sea, hai certa confusión, está ben o debate do populismo, pero tamén está ben o debate que deixa ver que son sociedades con pouca legitimidade. Non hai unha reflexión profunda da xente que se ascribe a este modelo, non? E sí, por eso tamén a mesma profundidade e intensidade das respostas, o sea, pues é todo como moi, como falaba este que morreu, non? Moi gaseoso, non? Moi líquido, falaba ele, pero eu digo gaseoso. Pero eso sí, pero hai outras posibilidades, pouquinha xente colocas con moita inteligencia, sempre poño os mesmos exemplos. Asturias, 5 persoas cuestionan a lei de renda garantizada asturiana. 5 persoas que fan unha serie de accións, piden ya 30 que lle dixen a súa sigla, logo non van, pero bueno, dixen a sigla, ponen o seu rollo de que apoio. Quer dizer, este é o mundo que temos nos países centrais, sobre todo neste estado, nos conhecemos ben. O sea, e sí, na Galiza igual, pasa o mesmo. Por iso fai falta moita información, porque tamén o Sí, poder, o tema da renda básica tamén se aproveita. Por suposto. Cartos sin Claro. traballar, o sea, como, bueno, que sociedade vas crear? Bueno, se lle das a xente 500 euros ao mes, xa non vai querer nin traballar, e vai xa sentar, entón a xente cansa iso e é como, non, claro, iso non pode ser. Quer dicir, Sí. de onde vai ser os cartos, Pero por ele é importante o traballo a longo plazo, porque ao final surgen unha serie de circunstancias que ti non controlas para nada, que de repente abren escenarios. Nos levamos 35 anos con temas de rendas básicas, en concreto 33. Foi os 2 anos de comenzar Balán. E foi un deserto total, o sea, agresións de todo tipo, barbaridades que tiñamos que escutar. Bueno, agora, claro, por suposto, chavamos todo o mundo, porque hai unha lectura un pouco diferente no resto do mundo e dase no Estado español, que é a REIS. Entón, a renda básica das iguais, que é unha consunción de reflexións teóricas de economistas, sociólogos e demais, e activistas militantes que levamos moitísimos anos dándolle voltas a todo isto, e todos estes anos, estes 30 e pico anos, na rúa, concretando, bueno, esta tensión, non? Entón tamén, a nivel ideolóxico, pois ha saído unha proposta moito máis armada da que hai en cantidad de sitios. Por elo, é toda unha referencia, non? O tema da renda básica das iguais. Pero claro, hubo que suceder cantidad de cousas por lo medio, non? En Finlandia vamos a probar. Claro, por eso. Pero desde que ahora hai moitas lecturas, nos falamos de
por eso, e nós, dende o ano 99-2000, falamos de renda básica das iguais. Que non é o modelo que teñen final. Non. Elas só falan de renda básica universal, con cuantías. Están experimentando o proceso. Tamén en Ottawa, en Canadá, agora que tamén en Canadá ainda a partir dos 60, pero nós hemos ido un poquinho máis alá. O sea, por qué? Porque está claro que o capitalismo nos países centrais van a plantear isto para a súa ciudadanía. Pero claro, esa non é a cuestión, redistribuir uns paquiños de cada vez tamén ganar autonomía individual e colectiva. Por eso nos, cando falamos da redes, falamos de distribución de recursos individual e colectivos, ¿no? Con tendencia ao colectivo. Claro, é o que distía e que darle igual. É unha ferramenta, pero é un exemplo de como dámonos conta que 5 aquí, 4 alá, en Andalucía, que serán, 15, 20, un país enorme, ¿no? Con 9 millóns de persoas, creo, ¿no? E teñen patas arriba o debate, ¿no? Hasta o punto de que a xente do SAT, cando fixemos ali o estudo, decíanos, Manolo, van a sacarnos a hostias dos povos e tal, e todo. E foi ao revés. A súa xente dicía, e ti, que facemos nós? Reivindicar o subsidio agrario, que ten contrapartidas, que teñes que conseguir penales, cando isto é un dereito por ser persoa. Estamos todas, digo que esa Iroqueras, entón, que colocaron no Estatuto de Autonomía Novo, andaluz, o término, soy o término, non ten un desenvolvemento, pero bueno, pero é isto, ¿no? O sea, ti tens que facer este tipo de traballo, ter unha perspectiva de sentido da vida, das cousas que faz, para que, bueno, outras circunstancias posibiliten cousas imprevistas, ¿no? O sea, nós non hubiéramos soñado nunca, eu que sei, que o aniversario do 15M, a cuarta proposta que había era a renta básica universal. Bueno, era redes, pero a nós dábamos unhas posibilidades inmensas, non? O que a CGT no último congreso fai 4 anos dixera, oye, mira, apoiamos isto, que ainda non o temos moi claro, non? E hostias, non? Claro, son partes do proceso, non? E que é fundamental, penso que o debate e o diálogo e tamén de tú a tú, porque eu recordo que estábamos en Redondela este verán e cadraba ali unha charla de Carlos Pérez e meu pai, miña nai e meus tíos estábamos ali vamos que vos vai gustar, non sei que polo tema do CETA e o TTIP e quedaron básicamente unha oratoria moi boa. No, si Carrillos, ademais de amiguetes, sei como fai. Unha oratoria moi boa e quedaron ali que dixen, bueno, a mí me encanta, ¿no? Eu vexo todos os vídeos que hai, cando hai marcha de filosofía e todo o estaba cheo e ti tamén estivo en Redondela e meu pai quedou encantado, quero dicir, e nunca tivo información sobre o CETA e o TTIP e nese momento xusto parece que lle abres os ollos, nunca... E nese momento, pois, se empeza a interesar por outras cousas, quero dicir, que ao final tens que ir a puntos concretos e comerlle a cabeza a xente que ao final nunca sabes o que... Sí, o tema será a dúbida que habrá unha perspectiva de búsqueda. Contrarrestar os grandes medios. Sí. Por exemplo, hai xente como meus pais que non utilizan internet que só se poden informar igual que o Faro de Libre, como facer un traballo aquí brutal e comenzas a debater con ese tipo de xente e eu que sei. O das rendas básicas. Recordo unha vez en Santander un señor que iba pedindo firmas, pois non se sería pola renta básica, que era de Fiare, que nos falou do banco de Fiare, e que en ese momento non o coñecíamos e nos comezou a falar sobre a renda básica. En Santander hai un grupo que chama Santa Nivel, que está tamén en Malada, e unha confluencia distinta xente. Eres de Santander? Non, un pouco de perto de ali. De cá? Cerca de Vega de Paz. Que por aí coñoso de que toca mi cousas como estas. Pouco bastante. Sí, pois Santa Nivel ali está facendo un traballo moi bo. Estamos falando de media hora con él e moi ben, mándanos correos cos artigos que publica ou manda a prensa. Se hace que
pequeno un vídeo. Pues Unas sí, veces. pero mire, Sí, por pararte 5 minutos a sí, falar con está persoa, claro. Sí, sí, abre más posibilidades. Sí, pero eu creo que dis tú, despois de moitos anos de traballo que levas de vos, que a mí este tempos que dar medalla por traballo un día de eso. De traballo que non te emprego. Que enseñes tamén. E ao final eso vai calando. Sí, sí, sí. Nesta legislatura nova, esta, bueno, Sí, sí. comezo de entendamos que de cambio político, a ver se é verdad, a largo plazo, moitos partidos, xa ves que están falando abertamente da renda básica nos programas, ¿no? Incluso o PSOE outro día, me sorprendeu, Sí, que en unha das súas ponentes para o Comité Federal, pues, algún citou da renda básica. sector de Sevilla, Jordi Sevilla, de fai anos, cando Zapatero ganou o Congreso aquel, un tema central que levaba era este, Jordi Sevilla, o tema da renda básica. No esquema de cuantía mínima, tal. Que non me envolve precisamente os ritos de ser comunista e extremista, Sí, sí, de esquerdas, ¿no? Pero eu tengo que Sí, saber, claro. no te chipé, a mí me contaba unha compañeira de Marín, que é concelleira nunha Marea, que outro día estaba na súa casa con Sonai, tiña unha tía súa, collela, ¿no? Que é mariscadora, e tiña unha revista que publica a Europa, ni de ser, ¿no? É un diputado, sobre este tipo, entón, estaba esperando que salise no cuarto e tal, e se puxo a ler a revista. E unha muller así, moi conservadora e tal. Entón, foi e dixo, pero, Sandra, estaba vendo a revista esta que se dixo, bueno, que me vai soltar aquí. E dixo, menudo nos están metendo con tratado ese, tal, estou alucinando. Es que vender todo lo que entre Estados Unidos, los productos sin etiquetado. Que sí, que vas un bico a túa compañía, pois sí, que estuve nunha charla en Marín. Así, no, Sí, sí. que dixo, madre mía, es unha revista apoyada na mesa, Qué que pensei como que iba a cambiar a miña tía, ¿no? Que le van a militar por que cambie e intentar meterla no ano, que al final le va a revista la sola y se deu cuenta y ahora me pide información. No, os camiños son universalísimos. Y eso, Sí, ya falta de sí. información, a Claro. veces se pellizco de llegar, claro, non é Sí, que sí. xente non teña sensibilidade ou unha noción de xustiza, sino que moitas veces non lle chega información ou non ten as canles para chegar e eu dubido que, por exemplo, aquí, se chegamos a facer unha movilización hoxe con un pouco de información do caso, non estiveran isto. Sí, sí, claro. É unha cidade moi difícil por todas as concentracións e reivindicacións que se fan, que a xente moi minoritaria, pero non sei, ti explicas o caso, a manipulación policial e do Concello Sí, e tal, sí, sí. non creo que Estuvo con eso, ¿no? Pero pasaba a parte da tua familia, ¿no? Con despidos, que é un caso que a xente ve como moi distante, moi distante en vivo, Claro. que a xente de entorno do Príncipe, zonas máis acomodadas, de Cabral e tal, de bueno, eso, un grupo de xente aí protestona, que está contra Caballero e quere boicotear, ¿no? E claro, xa Pontevedra vai ser totalmente diferente. Pontevedra Vigo están a 30 kilómetros, pero é Pero creo que yin e yang totalmente. o propio Caballero xa se vai detectando, porque cando puxo do de Noseto, iso xa foi un espectáculo, non? Pero cando comeza con esa broma ou con ese insulto reiterado, por exemplo, aí sí que meu pai dixo, bueno, isto... Sí, isto é unha... Una cabalgata de reis, contarnos de que iba diante dos tres reyes estes. Sí, tipo cacique, que decía o que decía o compañero, un fascista total, o sea, quitando o protagonismo incluso os propios. Claro, o día que non te toca, tío. Xa, salvando a xente, cando a xente non sai no vídeo que non o queren salvar. Queres que os diga unha cousa respecto a isto na cabalgata dos Reis? En Vigo fixose este, como se leva facendo durante 3 anos, unha recollida masiva de xoguetes para as familias desfavorecidas e todo o rollo. Pois o ideólogo fixo este ano pediulle ao Concello que se sumase e tal rollo, e o Concello dixo textualmente: ten que levar o noso logo. Se non leva o noso logo, non contedes con nos. Despois, ao día seguinte, Sai Caballero, que foi o
día anterior da cabalgata de Reis, dicindo que lle teñan moitos regalos aos rapaces, tal, tal. Como pode ser tan déspota, tan mala vaga de decir que lle teñan moitas cousas aos nenos, a todos os rapaces vigueses, se ti non apoiaste esta campaña de xoguetes que, de feito, foi nomeada a nivel estatal como unha campaña decente e solidaria nos premios que se fan en Madrid. Non sei, porque de repente eu penso, e Caballero pensou, como vai Elena Muñoz a mirar a nave e se fixo unha foto ali coa nave dos xoguetes, se vai ela, non vou a estar eu, ou seja, o Partido Popular, que é ela. A nave onde se fixo a recollida custou unha pasta, e fixeron o posible para pagar a pasta esta para a xente necesitada. Na cabalgata, o vídeo que se fixo viral por internet é meu, son eu o que o grava. É deste ano ou... Deste mesmo. É tan déspota que despois de darse o baño de multitudes dende o NU de Isaac Peral ata a Porta do Sol, andando diante da primeira carroza da cabalgata que era da Paxe a Carteira Real, que despois chega ali ao palco e obriga a baixar os reis ali, cando o Concello fixo un comunicado que iban a chegar ata o Paso de Alfonso, porque estaba todo masificado de xente. Parounos na Porta do Sol. Xente da Porta do Sol gritando. Como pode ser que comuniques no Concello, no portal do Concello, que chega ata a rúa tal e non chega? Vale. Sube cos reis e de repente un sector ao marxe esquerdo do palco empeza a sinvergonza, fora, sabes, xente malhumorada porque non chegou ata a rúa do baño e pasou de Alfonso. E gardas de seguridade o apartaron, o levaron casco vello arriba. Cando empeza co tema da intervención, empeza a dicir: boas noites Vigo, boas noites cidade fermosa. Aí xa dixen eu, xa vai empezar a vender os seus produtos, sí ou sí. Empezará a falar produtos cidade fermosa, becas de inglés para os nenos, viaxes para os nenos, viaxes para os nenos. Chega o rei Baltasar e pon nun brete a Abel Caballero. Primeiro, lle fixo a cama dicindo: mira, dixo un ano pasado que o Celta iba a ser non sei que, o sea, o populismo para gañarse os nenos. E de repente di: e tedes unha asignatura pendente aquí en Vigo, aprobar galego e falar galego. Queda en silencio. Eso sí, aprobar galego, aprobar galego. E o Caballero, ao lado do rei, está moi molesto. Hai outro vídeo que é o seguinte a ese, do baño de masas, que eu publiquei. Estaba moi molesto. Cando ele se pon molesto, ten un tic moi nervoso, que é lle era a gravata e fai así, de paliante. Astira como se non vera un mañana. Despois se pon, fai, mira atrás e volve coa sorpresa falsa. Colle e intervén outra vez Caballero. Empeza a falar de que sí que se portaron moi ben os rapaces, e carga contra Baltasar, dicindo que nesta cidade temos becas de inglés, que eles tamén aprenden inglés, porque inglés. A primeira ringleira diante do palco estaba a flipar do espectáculo que estaba vendo, porque eso non é un mitin político. De feito, todos os alcaldes de España agarran os reis no palco e ali fan unha historia, fantasía, ilusión para os rapaces. Este ano non o había, e no pasado tampouco. E tamén de vender a súa marca Dinoseto, que foi a cabalgata dos dinosaurios. Temos os autobuses tamén que foi un día por Vigo e están como pintados con dinosaurios. Parece un parque de atraccións.
que non ten nada que ver Vigo cos dinosaurios. Vigo ten que ver coa cidade da sal, porque foi onde máis sal se recolectou na época romana. Os asalinos que hai en Rosalía de Castro, que Por el centro da Mula, que sabe que está aí no museo. Que se ves como estás en o Museo das Salinas hoxe en día, que dá pena. Como tamén o Museo do Marco, que dá pena. todos os museos de Vigo. O Museo Listo, tamén que dá pena. Que está a piques de pechar.